Ola, desde teño unha horta en San Sadurniño, en Lamas, na Laxe, vouvos a enseñar as lentexas que collín este ano, que foron un experimento plantadas por primeira vez. E, como vedes, son bastante boas. Non teñen complicación ninguna para cosecharlas, vanse botando polo rego, e apenas teñen necesidade de riego, e de nada, eu compreinas na tienda, a parrilla, e sin ninguna complicación, xa vedes que se deron perfectamente. E, no vídeo xa vos vamos enseñando os pasos que vamos facendo, desde que se plantan hasta que se recollen. E aquí tedes o resultado do traballo. Esta vez vouvos a enseñar unha pequena plantación que teño de lentejas. E, como vedes, unhas son máis grandes e outras máis pequenas. Son sementadas en dúas épocas. Unhas a principios de febreiro e as outras en marzo. A diferencia xa é considerable, pero a ver, cales son as que mellor fruto dan. Teño-as aquí ao sol, a ver se me van secando un pouco para que me sean máis fáciles de bajar, porque, como vedes, as vainas son tan pequeniñas que casi, casi non se ven. Mira, son moi pequeniñas. Son difíciles de desgranar, porque como nosotros non temos maquinaria, pois temos que facelo todo manual. Entonces, cando estén secas de todo, podremos desgranalas. E despois xa enseñaremos a cosecha, a ver se para o próximo ano podemos plantar algunhas máis. Porque como son cosechas de por primeira vez experimentadas, pois temos que mirar un pouco a época de sembrar e todo o proceso. Desta vez voulles enseñar as lentejas xa de bajadas, para que vexan que cosecha máis bonita, que todo se dá se poñemos un pouco da nosa boa fé e traballamos algo, porque as terras galegas dan de todo, non sabemos o que temos. Boteinas aquí nesta criba que antiguamente se era o que había para quitar a porquería a todas estas cousas, pero son preciosas, preciosas, preciosas. Así que ánimo a cosechar cousas das nosas hortas, que é unha maravilla que non ten punto de comparanza o sabor de todo o que podemos recoller nas nosas terras galegas. Así que agora quédanos a pota e a papar, compañeiros. Hasta a próxima.